O Mosteiro do V con acento u cincento, inverno de 1992. Neve cai devagar sobre as pedras centenarias. Ian, 19 anos, agachado no chao gélido da biblioteca, esfrega o assoalho com um pano tão gasto que deixa máis sujeira do que limpa. Suas mãos estão vermelhas, rachadas, sangram nas juntas. O SOM, apenas o ranger da madeira sob seus joelhos e o vento uivando nas frestas. Ele levanta os olhos para a estante máis alta, onde os manuscritos dourados repousam como reis. Ele nunca os tocará. Seu destino é este chao, este frío, este silencio. Transplantado da cena introdutoria do original, a apresentação do protagonista em estado de sofrimento e impotencia, estabelecendo o antes. Um mês depois. Ian é enviado para limpar a sala do esquecimento. Um alcova atrás da cocina onde vão parar os livros condenados. A porta trava H con acento anos. L Estados Unidos uma chave enferrujada. A porta cede com um grito de madeira podre. Dentro, poeira tão espessa que parece neboenta. Entre pilas de folhas comidas por tracas, um baúzinho de jacarandá, pequeno, sem brilho. Ele o abre. Dentro, enrolado em tecido de seda amarelada, o Codex Sanguinis, o manuscrito que todos acreditaban ter sido queimado no grande incendio de 1683. A primeira página tem apenas sete palabras, escritas com tinta que parece fresca. Para aquele cujo chão é seu trono. Transplantado da revelação inicial do original. O momento em que o segredo ou oportunidade se apresenta de forma inesperada e dramática. Ian séntase na poeira, coração acelerado. Sabe que manuscritos prohibidos significam excomunhão. Expulsao. Fome certa. Suas mãos tremen. Ele olha para a porta entreaberta, o corredor escuro. Podería devolver, fingir que nada viu. Mas então seus olhos encontram um desenho na margem. Um homem em trajes rústicos, com uma coroa feita de espinos. Debaixo, uma legenda. A realeza não vem do sangue. Vem do que você é capaz de sangrar. Ele fecha o baú. Não devolve. Leva escondido sob a túnica, contra o peito. O frío do metal atravesa o pano. Transplantado do momento de decisão do original, o protagonista enfrenta o medo inicial e escolhe arriscar, começando sua jornada. Naquela noite, na célula gélida que compartila com três outros novicos, Ian espera até que os roncos ecoem. Acende uma vela minúscula, roubada da capela. Abre o manuscrito. A escrita é estilizada, difícil. Mas ele decifra o primeiro ritual, o ritual da raíz. Todos os días, antes do primeiro raio, encontrei um pedaço de terra. Não para pedir. Para dar. Ofereça a ela sua respiração, sua atenção, sua gratidão silenciosa. A terra não responde a gritos. Responde a presença punto. Ian franze a testa. Iso é tudo. Nada sobre ouro, negocios, poder? Mas algo na simplicidade o atinge. Lémbrase de seu avó, um camponés que falaba com as plantas. Que morreu pobre, mas com as mãos cheias de terra e o sorriso cheio de paz. Transplantado da primeira lição do mentor no original, a introdução do primeiro principio barra diagonal ritual, que parece simples mas contém profundidade. No día seguinte, Ian acorda uma hora antes do toque do sino. A célula está congelante. Ele veste-se em silencio. Sai para o patio. A neve cobriu tudo. Ele se ajoelha em um canto, onde a terra aparece em um buraco na camada de gelo. Fecha os olhos. Não sabe rezar. Então apenas respira, profundo, e pensamentos surgem. Sua fome de ontem, seu medo de amanhã, sua vergonha de ser invisível. Ele não oferece palabras. Oferece iso. Sua propia miséria. Fica assim por 10 minutos. Cuando levanta, os joelhos estão dormentes, as roupas molhadas. Nada mudou. Mas ao voltar, o irmão cocineiro, um homem ríspido que nunca olhou para ele, lhe estende um pedaço de pão quente, a mais. Para aquele que respeita o frío da madrugada, disse, e vira as costas. Transplantado da primeira aplicação prática no original, o protagonista testa o primeiro principio em condições adversas e recebe um sinal mínimo de que funciona. Uma semana depois, Ian pratica o ritual da raíz todos os días. Nada espetacular acontece. Até que um velho monje, o irmão Elías, que pasou 40 anos em silencio absoluto, séntase ao seu lado no refeitorio. Não fala. Apenas coloca um pequeno saco de lino na mesa, faz um gesto suave e sai. Dentro, sete sementes de uma árbore rara. E um bilhete: a terra recebeu. Agora dê a ela algo para guardar. Ian entende. O ritual não era apenas para receber. Era para criar uma relação de troca. Ele planta as sementes em um canto protegido do jardim. Pela primeira vez, sente-se conectado a algo maior que sua fome. Transplantado da figura do mentor/guia que aparece no original, Earl Soave um personagem secundário que valida e aprofunda o caminho. Uma noite, ao estudar o manuscrito, Ian percebe que as páginas reagem ao calor de suas mãos. Onde antes había espaços em branco, agora aparece escrita oculta. O ritual do fogo interior. Identifique uma habilidade que queima dentro de você como brasa abandonada. Não a que traz aplausos. A que traz paz ao seu espírito quando praticada. Alimente-a com 30 minutos diários de prática imperfeita. O fogo não precisa ser grande. Precisa ser seu. Ian pensa. O que ele tem? Nada. Então lembra, na infância, antes da orfandade, ele ajudaba um velho encadernador. Amaba o cheiro do couro, a textura do papel, a magia de dar forma ao caos. No mosteiro, acha com acento uma sala de encadernação abandonada. Transplantado da autodescoberta no original, o momento em que o protagonista identifica seu dom ou habilidade latente. Ian vai á sala de encadernação. Está coberta de telhas, ferramentas enferrujadas. Ele pega um livro velho, com capa solta. Tenta. Suas mãos são duras, desajeitadas. A linha fica torta, a colagem escorre. Ele destrói mais do que conserta. A voz na cabeça sussurra: impostor. Seu lugar é o chão, não estas ferramentas. Ele quer desistir. Mas então lembra do manuscrito. Prática imperfeita. Ele respira. No día seguinte, volta. E no outro. Após duas semanas, conserta seu primeiro livro, um pequeno livro de orações. O abade, ao recebê-lo, olha para ele por uns segundos a mais. Há com acento muito tempo ninguém cuidaba das palavras aqui, disse. É um reconhecimento minúsculo, mas para Ian, é um continente. Transplantado do proceso de fala e persistência no original, a luta contra a autossabotagem e a importância da consistência. O irmão Matias, encarregado da disciplina, desconfía. Ian não está mais apenas no chão. Ele vai ao jardim, à sala de encadernacao, fica acordado tarde. Num domingo, Matias o encontra saindo da biblioteca após o toque de recolher. O que você esconde, noviço? Pergunta, os olhos estreitos. Ian sente o frío do medo. O manuscrito está enrolado em sua cuxa. Uma confissão significaría tudo perdido. Ele olha nos olhos de Matias e diz a verdade parcial. Busco aprender a cuidar das palavras, irmão. Para servir melhor punto. Matias o observa por longos segundos. Cuidado. Algumas palavras queimam as mãos de quem as toca. É um aviso. Ian sabe que está sendo observado. Transplantado do inimigo sistémico ou obstáculo no original, a resistência do ambiente/status quo a mudança do protagonista. Sob pressão, Ian volta ao manuscrito. O terceiro ritual aparece após ele derramar a con acento geu a venta accidentalmente sobre ele. O ritual da A con acento geu a clara, uma vez por semana, encontre uma fonte de A con acento geu a corrente. Lave algo que não seja seu corpo, uma ferramenta, um objeto, um espaço. Faça-o não por obrigação, mas como oferenda á corrente da vida. A con acento geu lava o que estagnou punto. Ian pensa no espaço máis degradado do mosteiro, o banheiro común, sujo, negligenciado. A tarefa máis basa. Ele se oferece para limpalo. Os outros novicos ríen. Mas ele pasa uma tarde inteira lavando, esfregando, facendo brilhar. Não por submissão. Como um ritual. Cuando termina, o espaço está transformado. E algo dentro dele tamén. A vergonha do traballo baixo se foi. Agora é uma prática. Transplantado do principio de humildade e serviço no original. A idea de que o traballo desprezado pode ser transformador cuando feito com nova mentalidade. Uma semana depois da limpeza, o administrador do mosteiro, um leigo chamado S.R. Valente, visita. Ele ve o banheiro impecável. Pergunta quen fez. Ian é apresentado. Há con acento muito tempo não vejo alguén facer do lugar máis baixo um lugar de respeito. Diz ele. S.R. Valente é dono de uma pequena libraria na cidade. Seu encadernador morreu. Ele precisa de alguén para consertar algúns libros raros. Pergunta se Ian sabe. Ian, com o coração na garganta, diz que sim. É convidado a ir á cidade uma vez por semana. Seu primeiro contato com o mundo de fora. Seu primeiro traballo. Transplantado da primeira oportunidade concreta no original. A recompensa tangíbel que surge da aplicacao consistente dos principios. A cidade é un choque. Barulo, correría, dineiro. Na libraría, Ian encontra libros lindos, carísimos, e outros destruídos pelo tempo. Ele traballa como uma concentracao que vem de anos de silencio. SR, Valente fica impresionado. Oferece pagamento. Ian, acostumado á vida de votos de pobreza, fica perdido. Ele aceita, mas guarda o dineiro, sem saber o que facer. Ao voltar ao mosteiro, o irmão Matias o intercepta. Cheira a papel velo e ambicao, diz, desdeñoso. Ian séntese dividido, entre o silencio que o moldou e o mundo que agora se abre. Transplantado do conflito interno do original, a tensao entre a identidade antiga e a nova posibilidade. Na próxima leitura, o cuarto ritual surge. O ritual do ar puro. Uma vez por mes, suba ao ponto máis alto ao seu alcance. Leve apenas uma pergunta. Escute a resposta no silencio entre os ventos. O ar carrega a verdade, mas ese o con acento para ouvidos que pararam de pedir. Ian sobe á torre oeste do mosteiro, prohibida a novicos. A vista é estrondosa. Ele leva a pergunta: devo ficar ou partir? E senta. Por horas, nada. Apenas o vento. Até que, no crepúsculo, um falcao plana bem à sua frente, quase parado no ar, ele não caca. Apenas observa, implacável, calmo. De repente, mergula em direção ao vale, fora dos muros. A resposta não é uma voz. É uma ação, observar con clareza, depois agir sem hesitacao. Transplantado do momento de clareza/diagonal iluminacao no original. O ponto onde o protagonista gana perspectiva sobre sua vida. O abade, um homem de 80 anos, chama Ian. Está doente, frágil. Ouvi falar de seus rituais. Filho, diz, sem julgamento. O mosteiro é um lugar de tradicao. Mas a maior tradicao é a da busca sincera. Mostreme o que aprendeu punto. Ian, con medo, leva o manuscrito. O abade pasa os dedos trementes sobre as páxinas. Seus olhos se enchem de lágrimas. Meu mestre falaba dese texto. Dicíam que ele ensinaba a transformar a própria existencia em alquimia. Não em ouro para bolsos. Em soberanía para a alma. Ele conta que o último guardião do manuscrito foi espelho por ganancia. Usou os rituais para acumular, não para transformar. Perdeu tudo. Cuidado com o quinto ritual, adverte o abade. Ele é a pedra onde muitos tropeçam punto. Transplantado do aviso do mentor sobre os perigos no original. O momento em que se aprende que o poder, riqueza/diagonal sabedoria, tem seu lado sombrío. Ian descobre o quinto ritual, marcado como um selo vermelho. O ritual do éter. Identifique algo de valor que você possui, não material, e ofereça-o livremente a alguém que necessite, sem esperar recompensa, sem registro. O éter é o M e o de troca do invisível. Ele circula apenas quando dado. Ian pensa. O que ele tem? Habilidade de encadernacao. Ele vai ao asilo da cidade, onde idosos guardam cartas, diarios, memorias destruídas. Oferécese para restauralas de graça. Passa meses facendo isso. Uma senhora, com lágrimas, mostra ele uma carta do filho, perdida na guerra, agora legível. Ela não tem dinheiro. Oferece lhe um colar simples, de vidro. Ele aceita. No día seguinte, um advogado vai á livraria do Sr. Valente. A senhora era sua tia. Ele herdou uma biblioteca enorme e precisa de um encadernador chefe. O trabalho é de Ian, se quiser. Transplantado do principio de dar valor primeiro no original. A ideia de que oferecer valor sem expectativa atrai oportunidades maiores. A oferta é irrecusável. Bom salário, uma oficina, respeito. Mas significa deixar o mosteiro. Abandonar os votos. Ian entraría no mundo como um leigo, sem a protecao da comunidade. O irmão Matias faz uma última investida. Você é um novico, não um mercador. Sua alma vendeuse por um punhado de moedas. Ian passa a noite na capela, em frente á estátua de São Bento. Reza. Não. Apenas escuta. E lembra do falcao. Observar com clareza. Agir sem hesitacao. Ao amanecer, ele se apresenta ao abade. Meu camino, por enquanto, está fora dos muros, diz. O abade sorri, triste e orgulhoso. Então vá con acento. Mas lembre-se, a realeza interior precisa de um reino. Construa o seu, mas nunca se esqueca de onde aprendeu a coroar-se punto. Transplantado do momento de decisão final no original. A escola dolorosa entre o conforto conhecido e o crescimento desconhecido. Antes de partir, Ian encontra o sexto ritual, o máis cruel, o ritual da coroa. Aceite publicamente a responsabilidade por unha fala pasada. Faça iso diante da persoa máis afetada. A verdadeira coroa é feita dos espinos da propia vergona transformada en integridade. Punto. Ian pensa en súa maior vergona. Cuando chegou ao mosteiro, faminto, roubou pao da despensa e culpou o outro novico, que foi castigado. Ese novico, irmão Leo, aínda está aquí, agora doente pelos anos de traballo duro. Ian vai até ele. Confesa. Pede perdao. Irmão Leo o olha por longo tempo. Eu sempre soube, disse. Esperei para ver se a terra do seu caráter daría frutos. Hoje deu. Ele estende a mao. O perdao não é doce. É pesado, como unha pedra preciosa crua. É o peso que Ian carregará para sempre, como parte de súa coroa. Transplantado do principio de responsabilidade e integridade no original, a idea de que o suceso sustentável requer lidar com o pasado. Ian sai do mosteiro com unha mochila simples, dúas mudas de roupa, as ferramentas de encadernação, o manuscrito, e o colar de vidro. O portao se fecha atrás dele. Pela primeira vez em anos, não há con acento sinos, não há con acento regras, não há con acento chao para esfregar. Apenas a estrada e o C con acento u imenso. Ele sente o M pánico suave. Entao respira. Aplica o primeiro ritual. Encontra o M pedaco de terra á beira da estrada. Senta, oferece súa presença. O medo se aquieta. Ele começa a andar. Transplantado do inicio da nova vida no original, o primeiro paso concreto no novo camino. No primeiro traballo na nova biblioteca, enquanto restaura o M tomo raro, Ian percebe unha fola en branco no final do manuscrito. Ele pasa os dedos. Nada. Entao lémbrase, o fogo de súas maos revelaba o oculto. Ele segura a página sobre unha vela, nao perto o bastante para queimar. Aos poucos, unha última escrita surge, nao con tinta, mas como unha substancia brilante. O ritual do símbolo vivo. Agora você é o manuscrito. Seus atos sao as letras. Súa vida é a página. Nao guarde o conhecimento. Incorpóreo depois, ensine. Mas nao con palabras. Como exemplo. O M único gesto vivo vale máis que mil páginas de ouro. O ciclo se fecha. Nao h con acento máis segredos a procurar. Agora, o segredo debe se tornar carne. Transplantado da realizacao final no original, a compreensao de que o verdadeiro suceso é se tornar a personificacao dos principios. 5 anos depois. Ian nao é rico como os magnatas. Mas tem unha oficina de encadernacao renomada. Vive en unha casa simples, com um jardim onde as sementes do irmão Elías sao agora árbores. Ele emprega jovens com dificuldades, ensina os rituais adaptados, o ritual da atencao, ao detal do traballo, o ritual do fogo, a paixao pelo oficio, o ritual da troca, valor real por valor real. Ele deu a parte do lucro para o asilo e para o mosteiro. O MDIA, o irmão Leo, agora libre do mosteiro por saúde, VM visitalo. Ola en volta e diz: Você construiu aqui o M mosteiro sen muros. Onde o traballo é a oracao e a integridade é a regra. Punto. É o maior elogio que Ian podería receber. Transplantado da realizacao do suceso sustentável no original, a visao da nova vida, equilibrada e significativa. Hoje, Ian, agora com 50 anos, cabelos grisalhos, mãos marcadas pelo traballo mas suaves, está em súa oficina. O M joven, nervoso, chega. É filho do SR Valente, que faleceu. A libraria vai ficar. O joven traz unha caixa. Sao decenas de diarios do PAI, todos sobre súa luta para mantê-la viva. Ele disse que se alguén soubesse o que facer com eles, seria voce. Punto. Ian abre o M diario. A escrita é apressa, desesperada. Ele ola para o joven. O que voce quer facer? O joven encosta os ombros. Nao sei. S o con acento sei que nao posso deixar iso morrer. Punto. Ian sorri. Pega o M pequeno baucino de jacarandá, igualzinho ao que encontrou Ha con acento 31 anos. Dentro, nao Ha con acento manuscrito. Ha con acento o M conjunto simples de ferramentas de encadernacao iniciante, e unha fola com sete liñas, escritas a mao. Os rituais comecam aqui, diz Ian, entregando a caixa. O primeiro é o da raíz. Encontrei o M pedaco de terra. E nao peça nada. Apenas ofereca súa presenca. Punto. O joven pega a caixa. As maos tremen levemente. Ian vírase para a janela, onde a primeira luz da. Mana bate nas árbores que um dia foram sementes. O círculo está completo. O manuscrito não está mais nas páginas. Está no gesto de entregar as ferramentas. Está na semente que se torna árbore. Está no silencio que, afinal, nunca esteve vazio. Estaba sempre cheio de uma pergunta, e agora, cheio de uma resposta viva.